O Plan de Emerxencias de Galicia está dando moito de que falar nos últimos días. Hoxe é a Xunta a que se posicionou sobre este asunto. O director xeral desta área di que non ten problema en sentarse a falar de calquera asunto que teña que ver con este tema, pero sempre cando se cumpran as dúas condicións que poñen en riba da mesa, todas elas vencelladas co eido económico. Dixemos, nós poñemos dúas condicións. Primeiro, que aos ciudadanos non lle coste máis o cambio de modelo novo. E se lle costa, desde logo, a Xunta de Galicia non vai asumir ese coste a maiores, un coste a maiores, non sacar o que poñemos, senón un coste a maiores. E así, expliquen ustedes aos ciudadanos porque van a ter que pagar máis por un servicio que están prestando agora mesmo. E segundo, hai un personal de empresa que se pretende pasar a empleado público, co cal é facilmente comprensible que probablemente non todos, e así o propio informe dos secretarios das Diputacións entregados á Xunta de Galicia o recolle, é probable que haxa despidos. E se hai despidos, ten que haber indemnización. Dende a Xunta non teñen ningún inconvinte en sentarse a falar sobre a comarcalización do Parque de Bombeiros en Pontevedra, algo que piden dende o Concello, pero din que o problema agora sitúase na Deputación Provincial. Aquí está un pouco o balance, aquí está cal é a realidade das emerxencias, aquí está o noso compromiso e aquí están as nosas condicións, que son moi sencillas de cooperar, de cumplir. Todo, ademais, pode ser darlle voltas a problemas, eludir as responsabilidades de quen ten directamente esa función, eso é o que vemos, e se a prioridade é falar do mapa de emerxencias, a nosa condición é, oiga, resólvame primeiro outro problema, e se non, pois, exercite usted, porque é o competente, pode tomar as decisións que estime oportunas para resolver. Para poder levar a cabo esta comarcalización deberían poñerse de acordo as tres administracións, Xunta, Concello e Deputación, xa que o director xeral lembrou que as competencias en concellos de menos de 20.000 habitantes sitúanse no Pazo Provincial.